O proxecto Rumbo é unha iniciativa piloto desenvolta a nivel estatal por 22 entidades de 5 confederacións do terceiro sector entre os anos 2022 e 2024. O seu obxectivo é impulsar o deseño de modelos innovadores de apoio á autonomía persoal, á vida independente e á participación social de persoas con discapacidade mediante un enfoque de dereitos. No marco deste proxecto, dende Dano Cerebral Galicia, puxemos en marcha diversos servizos, recursos e apoios orientados a mellorar a calidade de vida, previr situacións de dependencia e evitar a institucionalización non desexada de persoas con dano cerebral adquirido, poñendo o foco naquelas que non teñen ou non poden acceder a recursos sociosanitarios adaptados ás súas necesidades. Con este fin, actuamos a través de 3 grandes eixos: os servicios sociosanitarios de proximidade, os servicios de apoio comunitario para a participación e promoción da cidadanía activa e a asistencia persoal. A liña de actuación desenvolta a través dos servicios sociosanitarios de proximidade busca garantir a autonomía e previr situacións de dependencia en persoas con grandes necesidades de apoio e coidados de longa duración non cubertos polo actual sistema de atención. O seu obxectivo é minimizar e reducir a ruptura asistencial que se produce tras a saída do hospital das persoas con dano cerebral adquirido, a través da implantación dun novo modelo de apoio e atención integral baseado en 3 eixos de acción. O primeiro é a atención terapéutica a domicilio de persoas en fase crónica ou con secuelas susceptibles de intervención a través de terapia ocupacional, logopedia ou psicoloxía, así como de recibir apoio e asesoramento por profesionales de traballo social. Bueno, después que me vine para Galicia, me pasó lo del ictus, hice lo de la logopedia en Orense, pero después conocí a ustedes, lo que era antes eran 30 minutos a la semana, en cambio acá era 2 o 3 veces a la semana. A atención centrouse en persoas que viven en zonas rurais, carentes de recursos sociosanitarios ou aos que non teñen acceso por motivos económicos, de accesibilidade, mobilidade ou pola dependencia dunha terceira persoa. Tuve un tumor cerebral benigno y me hicieron una cirugía y de ahí tengo secuelas. Antes de conocerlos a ustedes no recibí ninguna atención terapéutica. No sabía que podía tener acceso a sus servicios. Además de que yo no cuento con solvencia económica para pagar privado. Durante a súa implantación, prestamos atención terapéutica a 47 persoas de 17 concellos rurais, realizando máis de 3.300 horas de intervención e percorrendo preto de 100.000 km para facelo posible. Recibí atención por parte de logopedia y terapia ocupacional. Me aprendí a desenvolver sola en muchos aspectos, a adquirir más independencia, a hablar un poco mejor. Fue muy bueno, muy beneficioso. A mellora na calidade de vida das persoas usuarias, especialmente no relativo ao seu benestar físico e emocional, demostran a necesidade de dar continuidade ao servizo. Antes no hablaba muy bien como ahora, estoy hablando mucho mejor. La comprensión también, si ahora que falta, con los años, esto es mucho mejor, porque es leer, escribir mucho mejor, hablar mucho mejor, más confianza es importante también. Tengo confianza, ahora sí. O segundo eixo de acción centrouse en mellorar a atención, acompañamento e rehabilitación que se ofrece ás persoas con dano cerebral adquirido en residencias non especializadas nesta discapacidade. Con este fin, realizamos a primeira investigación en Galicia que ofrece unha aproximación epidemiolóxica e unha caracterización da atención ao dano cerebral neste tipo de centros. A partir dos datos obtidos, elaboramos unha guía con pautas de actuación e recomendacións que posteriormente difundimos entre máis de 70 profesionais de 5 centros residenciais a través de sesións formativas. Pues aquí en las residencias conviven diferentes tipologías de persoas. Este centro sociosanitario, donde agora mesmo temos 220 prazas residenciais e 55 diurnas. Na actualidade, de persoas con dano cerebral adquirido, temos 4 na unidade gravemente afectados, donde as edades destas persoas usuarias van dende os 30 aos 55 anos, e temos 6 no que é o centro de maiores. Persoas con dano cerebral se fai necesario e se detecta pois unha maior intensidade no que son as terapias, os cuidados e os servicios, de forma que requiren pois unha atención pois moito máis directa, sobre todo neses primeiros meses, donde é primordial esa intensidade por parte do equipo multidisciplinar. La
las necesidades que tienen principalmente son necesidades en la comunicación y en la alimentación, tanto masticación como en deglución, necesidades para la realización de actividades de la vida diaria y en la deambulación. Porque al final es como una condición de salud que cada vez se ve más en nuestra población y son más los residentes que ingresan con esa condición, y el hecho de estar pues actualizados en cuanto a intervención y qué protocolo seguir o cómo ayudar y qué necesidades son, pues lo vi como importante. No curso sí que observamos que a información que se nos presentou pois é algo para nós cotidiano no noso traballo diario, pero sí que é verdad que como equipo e cada un desde a súa perspectiva sí que podemos observar e ter unha visión máis en conxunto do que sería o traballo global con estas persoas con dano cerebral, que ao fin e ao cabo pois necesitas un traballo conxunto para poder chegar a unha mellor grado de autonomía. Finalmente, o terceiro eixo de acción consistiu na posta en marcha dun programa de apoderamento para persoas con dano cerebral, familias e persoas coidadoras. Desenvolvemos 8 formacións especializadas sobre diversas temáticas, orientadas a ofrecer información que permita ás persoas con discapacidade exercer os seus dereitos e mellorar a súa autonomía. En total, a través das preto de 80 sesións virtuais e presenciais desenvoltas, beneficiáronse máis de 550 persoas. Entre elas, atopábanse persoas con dano cerebral, traballadoras sociosanitarias de diversos ámbitos, estudantado e coidadoras, tanto profesionais como informais. Ademais, para acompañar esta oferta formativa, editamos diversos materiais divulgativos. Un dos máis significativos, por ser o primeiro deste tipo en galego, é a Guía Legal para Persoas con Dano Cerebral Adquirido, que presentamos en 10 localidades ata o de agora. Coas sesións formativas o que facemos é unha actividade preventiva. As persoas que saben máis ou menos como encauzar un determinado dereito ou deixan de ter algunha das dúbidas que antes tiñan, non se van a ver tan perdidas. E con unha sesión formativa chegamos a moitas máis persoas que con unha asesoría xurídica normal. Quizáis non podemos chegar un a todas as persoas que teñan dúbidas, pero con actividades corais ou grupais somos moito máis eficientes en chegar á cidadanía. O dano cerebral aparece de maneira repentina, non hai un aviso previo. Ao xoque inicial e a preocupación lóxica das familias, súmase que se sinten moi perdidas, non saben, dignos que non saben o que poden facer, que pasos dar. Por lo tanto, necesitan unha orientación, unha guía sobre que aspectos ou que recursos teñen ao seu alcance e dos que se poden beneficiar. A guía pretende tamén dar tranquilidade, para que as familias e as persoas con dano cerebral teñan a información que necesitan para poñer en marcha medidas que son beneficiosas para elas. Eu diría que a principal dificultade e un dos motivos para que a legal aparecese é quizáis o descoñecemento do ordenamento xurídico. O dereito non se esforza moito en ser accesible, a veces se utiliza unha linguaxe moi complicada, as administracións están moi lonxe, co cal moitas veces as propias persoas usuarias ou as familias non saben a que teñen dereito. E se non saben a que teñen dereito non poden exixir que se cumpla ese dereito. Por tanto, creo que unha das maiores dificultades é esa distancia, ese divorcio. A segunda delas, por desgracia tamén, é o tempo, o dilatado dos tempos. A guía intenta reducir esa distancia. A guía intenta alfabetizar en dereitos, explicar ás persoas cunha linguaxe que creemos que é accesible a que teñen dereito.